Ya saben que o xoves temos unha cita cos amigos e compañeiros de Modepen. Bueno, pois aquí están dous representantes. Está Manolo, bo día Manolo. Bon día. Me acabo de quedar en blanco o teu nome. Alfredo. Alfredo. Bo día. Será que non nos conocemos. No, pero é que xa pasou tanta xente por aquí que te iba, non sei ni que te iba a chamar, Alfredo. Alfredo, que tal? Bueno, pois nada, aí está Alfredo. Quería que me contares un pouco como foi esa charla que tiñades organizada en Tomiño, ali no centro de Tomiño, como foi? Que tal saliu? Bien, yo estoy contento. Por supuesto, no hubo tanta gente como sería de desear, pero bien, hubo una entrada, digamos, media. Pero de lo que más me impresionó es que la gente que vino estaba muy, pero que muy interesada en el tema. O sea, disfrutamos de hablar y de compartir con ellos, porque al fin y al cabo lo que se pretendía era hacer una charla, ¿no? Que nos tuvieran de cerca, que nos conocieran, que supieran lo que estamos haciendo y la verdad es que la gente, incluso acabamos la charla, se quedó ahí de pie, estuvimos hablando, o sea que la verdad nos sentimos muy, muy, muy arropados. Bueno, pois iso é bo, porque, bueno, tamén era un pouco proba para vos, sí, ¿no? Sí, era sí. aí un proba fallo a ver qué pasa, ¿no? Bueno, os anima a seguir con estas charlas. Sí, de hecho, bueno, ahora lo que pasa es que entre la Semana Santa, las fiestas de San Telmo, no ha habido tiempo para juntarnos, pero bueno, ya estamos viendo de la posibilidad de planear para hacer la siguiente aquí en Tui, a ver si por lo menos la gente responde bien. Aí, os de Tui temos examen pronto, temos examen pronto. Bueno, pois nada, estarán perfectamente informados de cando vai a ser esa charla. Antes de marchar, que non me esqueza de falar da plataforma de sanidade pública de Tui, que tamén aí hai que facer un esforzo. Manolo, ti me vas a falar de que? Un pouco de todo. Un pouco de todo. Do que poda pasar. Sí. Pero antes de nada quería discrepar do compañeiro. Mentres peledes entre vos, para mí non hai problema. No es pelea, son diferentes opiniones. Porque tiene un estar satisfeito co número de personas. No, evidentemente está claro que non. O sea, eu entendo a Alfredo que para él isto é el no va más, pero me sale la vena alcoyana. Eu xa estou cansado, non? E, sí, bueno, foi moi amena a xente que estuvo ali, pero 35 personas. Tomiño ten casi 13 millóns. Ou 13 millóns, perdón, 13.000. Sí. Entonces, pois, como comprenderás, pois non podo ser tan optimista. Non podo ser tan optimista. Bueno, eu quero lembrar, Manolo, e un pouco o fío do que estou dicindo desta asamblea que se vai celebrar da Plataforma de Defensa da Sanidade Pública, que ti estiveche a fronte cando era o antigo ambulatorio do Centro de Saúde, ti estiveche a fronte daquel movimento que, bueno, que de alguna maneira pois provocou que conseguiu o que se quería. Que se cambiara o ambulatorio, ¿no? O centro de saúde. Pero por eso ti xa eres consciente do difícil que mover a xente. Porque daquela tampouco, a ver, había xente, pero tampouco era tanta, ¿no? E era algo que non... No te creas. O que ocorre que foi un movimiento tal, que se convocou tal, pero chegamos a ter, nas primeiras asambleas, chegamos a ter 800 personas e 900 personas. E cando fixemos a manifestación, contado pola Guardia Civil, que foi a decirmo, non sei como os contou, pero contado por eles, sobre 750 personas, que en Tui é moita xente. Xa non está mal, non? Pero tamén é certo que se sigo máis tempo, aquilo desaparece. Entón, cando tuvo a última reunión que tuvemos aquí no pabellón do Instituto, isto hai que cortarlo, catapumba. Seguimos cas negociacións ca administración hasta que conseguimos o acordo que se facía. Despois cambiou o goberno e os que entraron pois tardaron 2 anos máis, vale, pero o xa estaba adjudicado, anteproxecto feito e todo. Por iso te digo que os movimentos pouquinho a pouco van perdendo elementos polo camiño, non? Bueno, hoxe estamos 2 solos, por circunstancias, pero estamos 2. Bueno, pues estás 2. Podíamos estar 4, pero 2. Bueno. Pero 2 vos, que tamén é do que se trata. Bueno, máis que insistir no que falamos sempre das pensións e demais, que eu creo que xa o mensaxe
que iremos repetindo, sí. Pero a mí hoxe me gustaría iso, que ademais ti, que foxe unha persoa implicada, insistir na necesidade que sexa xente a que se movilice, ¿no? E nesa idea que nadie vai a vir a darnos nada, nadie vai traernos nada a casa se nós non nos movemos, non, Manolo? É que unha, vamos a ver, eu como xa son moitos anos e conozo ben o ambiente, simplemente que conozo a sociedade na que vivo e sei hasta onde podes levaros. E a partir de ali, ou te estrellas ou te retiras aos campamentos de inverno e hasta outra. E aquí cando sale algo, como foi o caso do centro de salud, ou como foi no seu día, nos anos 70, estando alejos ainda do alcalde, cando os 3 médicos que vintuimos desapareceron e non había médicos, estamos 3 meses sin médico ningún. Creo que convoquei unha concentración, unha festación para un sábado pola tarde, o domingo pola mañá. Éramos 20 e tanto, non chegamos aos 30. Pero o alcalde, co gobernador civil, convocou unha contramanifestación, eran 500. Entón, bueno, estaba xa risa, tampouco pasa nada. Pero neste momento, con independencia das historias e as miserias de cada un, no caso do benestar social, o sea, todo o que nos afecta na vida e a nosa edad, pois a parte da salud, que se vai deteriorando tamén a asistencia sanitaria, os centros de residencias, pois estamos moi mal e nadie quere falar do tema. O sea, para non aquí en todas partes, pero unha residencia privada, o sea, unha residencia privada, e xa que aquí a das Monxas, abaixo tamén, o sea, os que están subvencionados pola Xunta, pois teñen un precio, pero dos 2.500 euros cada mes para arriba dentro da unha residencia. E quen é o que pode pagar iso? Se estamos falando de sueldos de 1.200, como podes pagar unha jubilación de 800, 700, 1.500 euros, me da igual. Os 2.000 hai poucos. Quen pode pagar unha residencia, ter unha asistencia que necesita con esos precios? Está privatizando todo. E iso é moi grave e vai en contra de nós, que é do que quería falar eu. E non queda outra que seguir reclamando, porque efectivamente, se falamos da sanidade pública, pero tamén temos que falar dos centros para maiores que son absolutamente prohibitivos e se non te quedas nunha lista de espera que é longa, e diso seguiremos falando. Hoxe temos que deixalo por aquí, porque teño... Sí, porque veo que tienes cola. Hai cola. En fin, de todos os sitios me alegro moito de Tomiño, non tanto como a ti, nin tampouco como a él, eu me quedo no medio. Bueno, hai unha cosa que foi significativa, que mientras estábamos allí, entrou unha, no sé, creo que fue una señora, ¿no? Que cuando entró, no le miré la cara, pues estábamos... Hizo un comentario que dijo, ¿dónde está Tomiño? Un poco refleja eso, pero yo estoy de acuerdo con Tato, porque claro, lo que te gusta es tener... Pero lo que sí me gustó es el ambiente, es lo que quiero decir, que la gente que estuvo sí estaba muy interesada y al fin y al cabo, o sea, nos hubiera gustado que hubiera más, pero es que terminamos y se quedó la gente allí y aún nosotros entre ellos hablando, preguntándonos, apoyándonos, dándonos ánimos, o sea... Eso sí que fue muy bonito, o sea, claro, nos hubiera gustado... Aquí a clave mellor será a próxima reunión. Si esas 35 consiguen traer outras 35, o dos 35 se lo veñen 15, ¿no? Que el señor te oya, o sea, non don Basilio que é embajado. Oye, nunca se sabe. Xa te desfecha para tú y no? No, porque nos hemos... El lunes nos juntaremos para... Pero antes hai que mirar a ver que posibilidades hai das Arrafelis, porque queremos ver aí nas Arrafelis, porque non hai, porque senón no casino xa ahora xa é mi problema, mi problemático, e hai que dar. Pero hai que falar antes co párroco para que ver que... Aí salvo un día, me parece que está ocupada, 1 ou 2 días ao resto se poder. Moi ben, pois nada, oye, moitísimas gracias. Noraboa, seguir traballando, gracias. Hasta logo, un saúdo.